Bos días, benvindo ao noso Tico Diario, un informativo no que atoparedes a actualidade dun xeito máis próximo e directo. Son as 1 da tarde e venres 7 de novembro e comenzamos. Sabes o que é o Jiu-Jitsu? É que en Galicia somos pioneiros nesta arte marcial brasileña. 116 competidores de 12 equipos galegos e de fora da comunidade participaron no primeiro torneo deste deporte e que se celebrou en Lugo. A competición dividiuse en 31 categorías, 8 delas en absoluta. Vexamos o vídeo. Esa é a posición ventaxosa. A de abaixo está en posición ventaxosa. O de arriba ten que intentar sair, de alguna maneira, con unha chave, co que sexa. Vale, estado intentando. Non vale golpear, claro. Podes usar a forza para, eso, luxar, estrangular, e si podes finalizar. Pero, bueno, finalizar é moi complicado. Contactos sen golpes. Así é o combate no Jiu-Jitsu. Si finalizas con alguna chave que o contrario se rinda, entonces remata o combate moitísimo antes. O primeiro torneo de Jiu-Jitsu ofreceu no Pazo dos Deportes de Lugo un alto nivel de competición. Tivemos o apoio do Conselho de Lugo, da Deputação de Lugo e também o apoio dos professores de outras equipes, de outras comunidades autônomas. E hoje estamos aqui com 117 competidores e representando 12 equipes de toda a Espanha. O cinto, peso e idade dos atletas divide as categorías desta arte marcial brasileira. O jiu-jitsu a gente divide por cinturão, por peso e por idade. Tivemos hoje aqui 32 categorias e vamos ter ainda 8 categorias de absoluto. Que absoluto só separamos o cinturão e a idade, não separamos o peso. Quedé campeón en mi categoría, que era la categoría leve, hasta 64 kilos. Es minoritario, no lo conoce mucha gente y está bien este tipo de iniciativas para que todo el mundo lo vaya conociendo. Me divierto mucho y aprendo distintas cosas. A calidade dos combates e o número de clubs participantes no torneo de Lugo supón un empurre importante á expansión do Jiu-Jitsu. Está em fase de crescimento. Não é uma coisa velha, é um esporte novo, que a gente sonha e almeja chegar nas Olimpíadas. E esse trabalho que está sendo feito em Lugo e em outras cidades aqui da Espanha tem contribuído para a evolução desse esporte. Es muy positivo, yo creo que para toda Galicia, no solo para Lugo, ¿no? Que haya este tipo de eventos a nivel nacional. Nos Xogos Olímpicos de Río 2016, o Jiu-Jitsu incluirase nos deportes de exhibición. Deixamos o Jiu-Jitsu e seguimos con noticias de máis actualidade. Bos días, Alba, que nos traes hoxe? Bos días, Ana Laura. Como sabes, comezaron os ensaios para a gravación do Flashbot, que será a favor en contra do cancro infantil o 15 de novembro no ULA. É a primeira actividade que pon en marcha a Asociación Luscense Somos Unidos polo Cancro e que a Fundación TIC colaborará grabando para difundila polas redes. Dentro vídeo. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Preparados, listos, A bailar. Colámonos na Escola Stardance nun dos ensaios do Flashmob que fará bailar a Lugo contra o cancro infantil. Una enfermedad muy chunga que necesita mucho apoyo y que las familias les ayuden en todo lo que puedan. Movidos polo baile pola causa. A mí me gusta mucho bailar y como es para participar en una buena causa... Voltas e abrazos de esperanza. Creo que nos toca eso antes que la lotería y por desgracia casi siempre toca. Non importa perder o paso. Si yo lo hago, lo puede hacer cualquiera. Sí, sí. Es una coreografía bastante sencilla y muy amena, divertida, más que nada es para que todo el mundo, pues de todas las edades, bailarines o no bailarines, puedan, digamos, aprendérsela facilmente e rapidamente en unha hora. En pouco máis dunha semana pasaron por estas sesións máis de 200 persoas. Esta semana los teléfonos non paran de sonar e que está viniendo muchísima gente a apuntarse. Nun lateral da clase, moi pendentes da coreografía e das indicacións do seu docente, tamén estiveron alumnos da Escola de Imaxe Son. Eles serán os encargados de gravar o evento musical. Estuvimos supervisando un poco la coreografía y viendo más o menos cómo iba a ser para poder planificar un poco la grabación. É o primeiro paso que quere marcar Somos Unidos polo Cancro,
unha nova asociación formada por pais, nenos e mozos afectados por esta doenza de carácter provincial presentada recientemente. El grupo somos alrededor de unas 15 personas que empezamos con esto. Esperamos conseguir muchos socios que nos apoyen. Darán o salto con este plasmo para o que elixiron como data o vindeiro 15 de novembro el lugar, o hall do Hospital Lucense. Prometen espectáculo. Por elo queren celebralo arroupados, unha multitude. Que venga todo el mundo que vamos a bailar en el hospital para niños. Para apuntarse, a asociación facilitou este número de teléfono. Habrá ensaios mesmo ata o día anterior ao evento. E deixamos as coreografías para pasar ás crónicas internacionais, cruzando todo o Atlántico ata chegar a Nova York, onde está a nosa invitada especial, que está sufrindo en primeira persoa as consecuencias do furacán. Bos días, Camila. Como é a situación nestes momentos? Poderíamos dicir que a Gran Mazá comezará pouco a pouco a recuperar a normalidade? Bos días, Alba. Bos días aí e boas noites aquí. A situación aquí segue sendo moi complicada e moi lonxe da normalidade. Apenas circulan vehículos polas rúas. Ademais, todos os establecementos están pechados e ningún neno foi ao colexio dende que o furacán alcanzou a costa americana. Os refachos alcanzan os 500 km por hora. De feito, é difícil manter o equilibrio para facer esta conexión en directo. Así que devolvemos a conexión ao estudio. Un saludo. Vaya sorte teñen en Nova York, que non teñen que ir á escola. E nós aquí, ao pé do cañón, traballando e traballando. En fin, de volta no noso país. É o momento da nosa especial, Tico Enquisa. Bos días, Ana Laura. Estamos... Hoxe no espazo da Enquisa e vamos a lanzar a seguinte pregunta. Por exemplo, esta rapaza de aquí. Que asignatura eliminarías de ensinanza? Inglés. Ti? Matemáticas. A ver, outra opinión por aquí. Matemáticas. E ti? Matemáticas. Bueno, pois estas son opinións dos nosos colaboradores. Moi interesantes esas respostas. Ata aquí a actualidade. Con Tico Enquisa despedimos hoxe o noso Tico Diario. Esperamos volver pronto con máis actualidade e agradecemos a colaboración do IES Leiras Pulpeiro e todos os que axudaron a facer esta experiencia tan agradable. Pasamos a información meteorolóxica da man do noso intrépido home do tempo, Xavi. Moitas grazas e ata pronto. Bos días, comezamos ca información do tempo. A verdade é que Camila en Nova York tería furacáns, pero aquí en España as cousas van ben. Hai algo de nubes polo norte da península, pero sin problemas. O tempo vai mellorar nos próximos días. Pasamos entonces ao mapa de Galicia. E en Galicia chove. Aquí chove moito. Bueno, chover. En realidade mexan por nós, pero bueno. Aquí o guión dice que hai que decir que chove e chove. Chove turbio, pero chove. E pasamos a Lugo. Lugo ten un caso especial porque o luns sobre as 12:20 no Leiras Pulpeiros vai haber unha tormenta cando pregunte no exame o que pasou hoxe na Fundación TIC que vamos, se van a quedar todos na casa. E iso todo para hoxe. Bos días, paseado ben, hasta a próxima semana.